iniciamos xa a charla, a presentación. É un enorme placer, como sempre, para o Ateneo volver a presentar un libro de Alma Prada. Esta vez vou sacar o posto de Emilio Zunzunegui, que era que sempre os presentaba, e recordar que hai agora exactamente un ano provocou un verdadeiro rebumbio, porque no Ateneo mesmo en Vigo, cando veo acompañarte a vicepresidenta Yolanda Díaz, que foi prologuista do libro anterior sobre a sociedade de mercado, a sociedade decente. Albino é doctor en Ciencias Económicas pola Universidade de Santiago de Compostela, profesor de Economía Aplicada na Universidade de Vigo, foi membro do Consello Galego de Estadística, do Consello Económico e Social de Galicia e do Consello da Cultura Galega. Editor dos documentos do Foro Económico de Galicia, ven sendo columnista habitual en medios como La Voz de Galicia, Luces, Sin Permiso, Nos Diario ou Tempos Novos. É membro do Consello Científico de ATAC España. E para os que non saibades, eu era unha das que tuve que ir a buscar. ATAC é un movimento internacional que naceu para denunciar a dictadura dos mercados e da especulación financiera. Busca alternativas sociais, ecolóxicas e democráticas que permitan construir un mundo máis xusto. Os seus campos de traballo, de Albino neste caso, centranse na análise crítica do crecemento e desenvolvemento regional, así como nos aspectos ambientais e sociais do mesmo. Sobre esa temática, ademais de libros e informes técnicos, ten publicado multitudes de artigos académicos en revistas españolas e internacionais. Ten o premio ensayo da Fundación Premios da Crítica de Galicia no ano 79, xunto con Abel López Rodríguez, por a outra economía galega. O libro que presentamos hoxe, que lle contaba que o lin, e el decía, unha persona que non sea a mellor especialista lle vai a costar, pois a verdade, vos lo recomendo moito porque foi unha lectura doada. É certo que a mellor non podes entrar moitas veces no dato concreto, e datos hai moitísimos, pero está moi ben escrito, de maneira que podes guiar moi ben, e eu creo que lle direi, bueno, vou facer así un resumo, despois me dirás se me aprobas ou me suspendes todo. Ben, o libro que presentamos hoxe, que tedes aquí despois, se queredes, Mercado, Galicia é un país desnortado e minguante, procura afrontar os grandes retos que Galicia debe asumir. Vou dar a miña visión, Aníbal Rosaque Oleares, porque eu creo que está escrito con vocación didáctica e é doado de comprender para quienes non somos especialistas en economía. O que non quita que sea un libro tamén sesudo, que teña moitos datos actualizados e que ademais faga unha invitación a que outros colegas poidan ir actualizando e mellorando este estudo. O primeiro capítulo, de introducción e panorámica, ofrece unha visión que a mí me pareceu optimista e incluso novedosa, non? Porque somos un pouco o país do laio, que sempre pensamos que estamos mal e entonces, bueno, isto de que plantexe unha estrategia económica baseada nas potencialidades de Galicia, pois gustoume moitísimo. Fala da nosa privilexiada situación, unha xeoposición que podería reportarnos grandes vantaxes por estar no corredor atlántico, ainda que despois, en un capítulo moito máis adiante, sí que comenta que en este momento xa parece que se está desplazando o centro do poder cara máis a parte entre América e Asia, non? E nos vai un pouco a desplazar, pero ele fala das potencialidades que ten esa privilexiada situación. Porque, por unha parte, nos confire un capital productivo en relación á pesca, á construcción naval, e, por outra banda, un clima excepcional para a produción gandeira, vitivinícola e ainda para o turismo, unha xestión posible de bosques e potencialidades enerxéticas, tanto por recursos hidráulicos como os eólicos. Fala de que deben ser xestionados todos estes recursos que temos e do que somos en potencia, unha potencia, nunca mellor dito, pois con unha perspectiva de calidade. E aquí, claro, entra eso que sempre estamos dicindo de que temos que formarnos, non? De que temos que saber facer mellor. Apoiar, por outra parte, a parte desa formación, tamén habería que estar apoiados por unhas boas estructuras ferroviarias, portuarias, por unha urbanización diferente do territorio e, como vos volvo a decir, sinala como imprescindible unha mellora da cualificación profesional das galegas e galegos para xestionar a tecnoloxía. No capítulo 2, métese de cheo no que denomina as bases productivas, incluindo diferentes cuestións relativas ao PIB, a riqueza e benestar social,
medios de transporte e comercio exterior, os eléctricos, as eléctricas e os eólicos. A mí pareceu moi interesante o plantexamento que fai do decrecemento e tamén da reducción da xornada laboral, que é un tema que en estes momentos está moi debatindo entre os sindicatos, círculos políticos. O capítulo 3 centrase nas bases territoriais e institucionais. Afirma, como xa comentei, de que necesitamos unha reordenación do territorio que supere o modelo decimonónico que temos e ir cara ao sistema regional de áreas metropolitanas e urbanas. Debate sobre os custos da dispersión da poboación e a mellora das infraestructuras, a ligación. Moi interesante o capítulo, para min, da evolución das caixas e bancos nas distintas autonomías, pero se centra máis na nosa, non? E fala un pouco dos modelos posibles, non? Que mentras Cuxabank sería un modelo un pouco máis desexable porque invirte moitísimo en obra social e no caso da banca fomos diminuindo de maneira que neste momento ten unha inversión mínima en obra social. No capítulo 4, bueno, tamén ao final do capítulo 3 fala de outro tema moi interesante, do que xa falamos tamén en algún momento no Ateneo, que é sobre o debate federal, sobre sermos unha federación. No capítulo 4, falanos de balanzas e resultados, das cousas que non fixemos ben, e sobre todo nestas últimas décadas, de sostenibilidade social e ambiental, e se mete de cheos con conceptos como a xeneración perdida, a baixa natalidade, a migración da xente nova, a alarmante taxa de paro juvenil, a protección social e a sanidade neoliberal. Encantou este capítulo, a sanidade neoliberal. Analiza o último plano estratégico desenvolvido entre 2015 e 2020, o sea, o último que tivemos, califica un suspenso categórico, porque dos 11 indicadores analizados só se conseguiu mellorar un pouquiño, un chisquiño, en 2 deles. O último capítulo, que foi publicado na revista Luces, me parece, chámalle Ano 2050, utopía ou distopía. E o autor presenta unha estrategia utópica para deixar de ser un país desnortado. Fálanos de que non queda outro remedio que ser antisistema, tanto no social como no ambiental. Afonda no concepto de sociedade decente, que xa estudaron no seu libro anterior, e postula a autodeterminación dos recursos de noso e da transición digital. Tal e como aparece na contracapa, neste ensaio o autor revisa moitos dos obstáculos de infraestructuras, institucionais, financieros, tecnolóxicos, ambientais, de capital e de bienestar social, e propón alternativas para definir unha folla de ruta cun norte preciso, que sería favorecer un maior desenvolvemento social e deixar de ser un país desnortado e minguante. Esta tarde, como na anterior ocasión, estará acompañado por Jorge Luis Bueno, profesor da Universidade de Vigo, e por Manuel Sola, xornalista especializado en economía, que conversarán con él ou falarán un chisquiño máis profundo do que eu fixen, que non deixo de ser unha aficionada. Gracias. Ben, boas tardes. Eu como editor, como director do Servicio de Publicacións, editor do volume, sempre penso que neste tipo de actos os editores, que son os que conseguimos que as obras saian cara adiante, temos que falar o mínimo posible, porque xa fixemos o traballo previo cos autores. En estes actos, para mí sempre é un placer acompañar os autores, o autor e a xente que vai presentar o volume, que vai falar del, que vai establecer unha conversa co contido que tamén desenaba ao principio. Eu penso que, para mí é un placer estar aquí, cun volume que continúa un sendeiro marcado por as anteriores obras de Albino na nosa colección. Quero pôr un pouco de contexto na colección na que se publica e o engarce coas outras 3 obras que ten Albino nesta colección. Esta colección de ensaio misceláneo é algo que puxen en marcha coa idea de ter un espazo no servizo de publicacións de ensaio libre, que dese un pouco a cubillo a obras tanto de escritores establecidos, xa consolidados, como a obras de investigadores novos. A miña idea é que se establecese unha conversa entre os novos que chegan e teñen cousas que decir e a xente que está xa noutro momento das súas carreiras, pero que aínda ten cousas que decir e que aportar
Albino, desde o principio, se sumou a este proxecto con propostas de interese, tanto para él como investigador, como para os lectores. As temáticas das que ten falado ou que ven plantexando a un ritmo case dun ensaio por ano, desde 2021, son un bo reflexo dos temas que nos preocupan como sociedade no eido da economía. Os 3 volumes previos, Riqueza Nacional e Bienestar Social, Más Desarrollo y Menos Crecimiento, 2021, Trabajo y Capital en el siglo XXI, Mutaciones, Consecuencias y Alternativas, 92, Sociedad de Mercado y Sociedad Decente, Crítica de la Evolución Neoliberal, 23, o que presentábamos no ano pasado, forman, creo, unha sorte de triloxía da preocupación económica contemporánea, unha triloxía quizás da melancoeconomía, a triloxía melancólica da preocupación económica. Traballos todos eles esgotados, é unha cousa que temos sempre, Albino unha garantía de movimento das obras a toda agora, e non solamente cando o volume está na súa vida en papel, senón despois, cando pasa a espazo aberto gratuito e se pode descargar a súa versión digital, son obras que sempre, cando facemos o reconto do ano, teñen milleiros de descargas, funcionan, se fose un libro en papel, andarían por 2.000, 3.000, 4.000 exemplares cada ano, cousa, queda tamén unha idea do movimento e do interese das obras. Do último volume de Sociedade Decente, que aínda vai sair en espazo aberto uns meses, aínda temos exemplares, e vos animo tamén a que o adquirades xunto con este que temos hoxe aquí, que quizáis con esta obra Albino pode estar abrindo unha nova serie de obras de preocupacións locais e globais, seguindo ese adaxo de pensa globalmente, mas actúa de xeito local. Nos plantexa, como ben falábamos aí un intre, que debe facer o país para recuperar ese norte perdido, deixar de ser un país minguante, acatar o seu lugar no mundo globalizado, un mundo onde temos economías como a chinesa, que plantexan unhas normas de xogo distintas, e isto xa é unha chiscadela de ollo ao novo proxecto de Albino sobre China como actor da economía global, pero iso será no 2025, seguramente. Hoxe, neste 2024, a piques de sermos inundados un ano máis por o lucerío do Nadal, toca falar do país, toca falar de Galicia, dos porqués do noso desnorte e das solucións posibles. Sen máis, penso que teñen que ser les dous, Manuel e Albino, os que falen embora polo miúdo do contido do volume e destas preguntas que se lanzaban ao principio. Para mí é un placer ter presentado o volume e seguir dando ese espazo para que investigadores como Albino estean a presentar as súas ideas, as súas inquedanzas dun xeito casi inesgotable, unha cousa que sorprende e agradecemos como editores académicos. Nada máis, grazas. Bueno, moitas gracias, Luisa e Jorge. Bueno, a verdade é que non coñezo moito Albino, pero me toca presentalo. O autor, sobre todo, direi o que sei, polo menos. De feito, na última presentación no Ateneo que fixo do libro anterior, ainda me enterei de que con 22 anos xa fixeron o libro, que era a través de Emilio, que creo que entrou aí un momentiño, que fixera a outra economía galega con 22 anos para respostar al atraso económico de Galicia de Beiras. Bueno, vou falar de Albino, da persoa, do animal e da cousa. Digo que non o coñezo porque eu non sei se lle gusta empanada ou caldo ou as récoras ou rega cebolas ou como vive agora ali en Tomiño, pois o que rega son flores. Realmente a mí me dá un pouco de mágoa que sempre se lle presente como economista, porque eu creo que Albino non é un economista, o sea, é fundamentalmente, polo que eu coñezo, xa van 30 anos de relación profesional, personal, por aí, é fundamentalmente un divulgador, o sea, toda a vida leva intentando primeiro cambiarnos a mirada, os que nos dedicamos
xornalismo e os que nos dedicamos a cambiarnos a mirada de todo o mundo mira para ali, pero a ver se mira para aí. Entón sempre che leva a cousas ou te resposta a cousas. Cando lle preguntas a alguén algo, lle consultas, se non te manda ao carallo porque non é cousa dele, ou non o sabe, normalmente xa o mirou. O sea, xa son datos que xa buscou, que xa ten, e se non os ten, pois o día seguinte xa os ten. Por eso que os libros de Albino, como decía Luisa, non son tanto un texto novelado para ler, no que te transmite opinión, sino algo máis cercano á información. E dai a súa importancia como papel divulgador, porque Albino, eu sei que aparte comigo, ten falado con muchísimos xornalistas para propoñerles que tiraran, porque miraran para aí. A veces o conseguía e a veces non. A mí me parece fundamentalmente un humanista, ecologista tamén, pero me parece a mí o perfil de humanista coa característica esencial de que, claro, o ser un home libre, independente, que nunca estivo estar ligado a un pesebre, e tivo moitas ocasións, a mí non pudo estar no ministerio, a mí non pudo estar na consellería, a mí non estivo, como describiu antes Luisa, en moitos cargos, que cando mirabas entrar decías, como que listo este tío, como se vai colocando para intentar mellorar o país desde dentro. E logo de repente salía e decías, por que pago este tío? Agora que pode facer as cousas, se larga de aquí, ten que estar en todos os sitios. E logo ver reaparecer, porque sempre reaparece, leva un traballador incansable, leva moitos anos publicando, facendo, falando, intentando, e o volves a ver reaparecer e volves a dicir, pues que listo este tío, porque realmente é o que hai que ler. Eu estou moi contento de estar hoxe aquí porque para min é un gran orgullo poder presentar a este home. Achego? Sí. Falo baixo. Ai, perdón. Digo que para min estou contentísimo de estar aquí. De feito un pouco nervioso porque eu lle teño unha admiración especial ao vino, por eso que decía por eso de saber manter a independencia, que é moi difícil. Eu coñezo moitos economistas, políticos, bueno, teño conocido por a miña vida profesional, e é rarísimo, é un animal rarísimo atopar algo así. Por eso estou moi contento e moi agradecido tamén por estar neste Ateneo Republicano. Vale. Decía antes Luisa, o último libro estaba cheo de xente, efectivamente, e isto é para mí tamén o máis bonito, o sea que hoxe somos menos, pero non conta a cantidade, porque como Albino é un escapista do famoseo, ele non é famoso, entón non trae aquí a 1000 persoas que están no porte, fotógrafos, non trae. Desgraciadamente, triunfa o famoseo, e Albino escapa do famoseo, sempre escapou do famoseo. Eu creo que non teñen fotos dele, alguna vez hasta me ten pedido, o sea, si, a veces dan entrevistas ou fala, tal, e, bueno, pois seguiremos vendo pero Albino non é desos. E importa sempre ese público, creo, falábamos antes de entrar aquí, ese público cualitativo que valora as cousas de verdade e non tanto outro. Bueno, Albino, polo que pude ir sabendo, foi criado no Bolo, en medio do lexano oeste europeo. No Bolo, non en Viana do Bolo, nin no barco, no Bolo. Cando el nacía estaban botando a culatazos a xente dos... Este povo está rodeado de encoros, entre eles o encoro de Prada, que non sei se ten algo que ver cos Prada. É un topónimo habitual por ele, sí.
que por certo hai un documental moi bonito dese pobo de Alberguería que quedou ali que fixo o seu irmán. Bueno, pois daquela política dos pantanos de Franco, que lle daban os pantanos os amigos, botaban a xente fora e a xente se facía rica e tal. E algo así, dun xeito parecido coñecín a Albino. Eu non o coñecía, un día me apareceu no periódico que eu traballaba, eu non sabía del, porque eu son bastante paleto, ando que facía xornalismo económico, falaba con economistas, pois como Albino non é deses que andan por aí, pois eu non o tiña no radar. E aí apareceu na oficina, nos metimos así nun despacho e me saca unha especie de plano co ave que se iba a facer naquela Galicia, que nunca se fixe, por lo menos a vida. E entón me decía, bueno, porque eu lle entendín, ou creo recordar que non era moi partidario daqueles anos. Entón, me dice, bueno, pues si se fai, como se van facer de mercancías, aquí hai que intentar conseguir facer o proxo. Decía así, como se fora o ministro de Transportes. Él efectivamente xa falara con ministerios e con non sei que. Bueno, a información parece moi interesante, tiramos dese fío e non conseguimos nada. E as 2 semanas me ven cunha lista de encoros, un temazo, que non me intenta estas cousas que non miras, o sea, que estás traballando no día que non miras, e efectivamente aquela lista non a mina, porque eran, non sei, 25 ou 30 encoros de concesións franquistas dadas en Galicia, que non caducaban nunca, eran concesións de 50 todas, de Endesa, de Iberdrola, de Fenosa, de nada, que non caducaban nunca. Mira isto, Manón. E efectivamente, dese fío si tiramos, estive facendo moitas reportaxes e moitas informacións sobre aquelo, hasta que nun momento intentei falar co presidente da Confederación Hidrográfica de Galicia e eu, que como digo non sabía moito daquelo, me decaté de que non había Confederación Hidrográfica, entón tive que ir a Oviedo a falar con un home que había ali, creo que se chamaba aquela Confederación Hidrográfica do Norte. Bueno, en Oviedo non está o Miño, nin o Sil, Asturias ten ríos, pero tampouco o home respostou salir daquelo como pudo, do que eu lle preguntaba, que si Iberdrola, que si isto, que si as concesións. Bueno, non conseguimos moito máis que... non se conseguiu moito máis, seguro que Albino meteu aí alguna má por detrás, que dende aquela Galicia ten Confederación Hidrográfica que ten sede en Ourense. De pouco sirve, pero por lo menos algo aí va a Confederación Hidrográfica. E así coñecín a Albino. Bueno, el logo foi baixando polo Miño, supoño que estudiou na universidade, fixo activismo e acabou abaixo de todo aí, en Tomiño todavía máis ao oeste e en medio aí desta eurorrexión que temos e non temos. O albino animal. O albino animal é moi interesante porque é un depredador, o sea, nunca se sacia, sempre se está alimentando, o sea, é imposible que non este lendo, triturando, depurando, recollendo, e como ademais ten a capacidade, máis que a capacidade, ten a capacidade, pero sobre todo ten a vocación de divulgar. Claro, ten unha cousa moi clara, que a verdade non existe, te podes achegar a ela, entón constantemente repite neste libro, no anterior, vai afinando e repite. Entón ten claro, comunicar e repetir, claro, a verdade non existe esta repetición, e o que nos va quedando todo este pouso que vai deixando obra tras obra, libro tras libro, artigo tras artigo, pum, pero nunca mirando onde mira Manada, sempre mirando para o lugar donde normalmente non miramos. Bueno, ensayista, profesor de Economía Aplicada, xa sabemos, economista tamén, doctor en Económicas, ATAC, Ecovas, Foro Económico, Consello da Cultura, bueno, todos estes sitios foi salidos, é un gran filósofo. A mí, de feito, do albino animal, o que máis me sorprende é esa parte humanista e filosófica que se describe en algúns libros como
como este, como algúns libros de Albino. Este é La razón e evolución, que é un libro escrito moitísimo antes do Sapiens de Hariri, e que eu creo que é moito mellor, lle dá mil voltas, explica a evolución humana dende as súas orixes hasta hoxe. Pero, bueno, tamén ten libros donde, antes que Varoufakis, pois xa soubo describir e discernir sobre o tecnofeudalismo e sobre os riscos do dominio da tecnoloxía. A ver, para non perderme co albino animal, direi únicamente que a min me fastidia en parte, o sea, me gusta e ao mesmo tempo me fastidia esta falta de famoseo, porque quen carallo de Yolanda? O sea, al lado deste. O sea, sí, pues vamos a... Entón, a min son cousas que me quedan un pouco tal. Albino cousa. Bueno, La razón en evolución. Hai outros libros así humanistas, por exemplo, O rescate da figura de Rosendo Salvado é un traballo super interesante, que tamén vai contracorrente, digamos, contra o eucalipteiro, ¿no? Que tiña esa imaxe. Albino consigue darlle relieve real á figura deste home. Ou, cando escribiu xa hai moitos anos, cando empezaba todo este paisaxe, esta paisaxe nova global, na que creo que vai incidir, pois escribiu sobre China, El regreso. E a min dos libros de economía, destas cousas que non miramos, o que máis, dos que máis me ten sorprendido de Albino Prada, é o libro no que analiza o custe da dispersión poblacional. Sempre presumimos a veces de ter moitos povos, de ter moitas aldeas e tal, que non se pode vivir donde carallo lle a un. Isto costa moito, saneamento, luz, en tal, en medio ambiente e tal. Entón, ele analiza, como sempre, con información, con datos, non tanto con opinións, os costes da dispersión. E Albino cousas son máis as cousas de Albino, que son centos e centos e centos durante anos, centos e centos, é unha produción incesante de artigos. Albino ten escrito no País, se larga, ten escrito na Voz de Galicia, se larga. Eu cometín un erro enorme que sempre me arrepentín, e por iso ás veces me poño a chorar, que cando me mandaron renovar un pouco o plantel de articulistas das páxinas de opinión da Voz de Galicia, hai anos, unha das persoas que escollen foi a Albino, propúxenlle, e a mí me decían que sí, pero que tiña que escribir en castelán. E eu conseguín, parvo de min, convencelo de que así o fixera. E o fixo durante moitos anos, hasta que notou que ali estaba demais, ou que non lle facían caso, ou que non podía publicar o que quería, e marchou. E agora escribe en medios máis alternativos, pero bueno, xa os seguides todos, supoño que casi diariamente. E aí é onde está o xornalista. Por iso Albino, digo que ese afán divulgador lle leva a ser xornalista. A Galicia desnortada e emigrante é un exercicio máis minguante, é un exercicio máis de xornalismo. Porque, decía, Albino é independente. Eu creo que sí que é independente, o ten demostrado con toda a súa trayectoria. Albino é obxectivo, sí, porque normalmente construe as cousas non dende a opinión, sino dende o dato. E dende as fontes, ten fontes e fontes e fontes. Todos os seus libros non son libros casi para ler, son para consultar. Pero non é imparcial, porque, amigo, a cousa está en escoller as preguntas, e aí está a susceptibilidade, é dicir, de que me preocupo, e aí non está. Albino non é tan imparcial. Eu aí atrás fixenlle unha consulta unha empresa para a que traballaba, e me salía moi ben, unha empresa que tiña problemas, iba mal, empezaba a dar pérdidas, e tiña previsto facer un ERE. E
claro, eu fixen así, con o meu paletismo económico, algúns números, comparaba a empresa co sector tal, e salíalle malos números, eran ventas por empregado as máis baixas da tal, e comparadas coa competencia, beneficios xa non digamos. Oye, Albino, teño este problema, tal. Que che parece? Manolo, teñen que vender máis. Claro, non sei, Albino non é capitalista. Entón, claro, non che vai dicir, pues teñen que, o que fai normalmente unha empresa, bueno, podo controlar os gastos, os ingresos, non sei. Non, nunca che vai contestar, Manolo, teñen que vender máis. O carai. Por eso, eu non creo que sea tampouco, e me estou pasando igual definindo, porque non é máis a miña opinión, eu non creo que sea antisistema. Eu creo que Albino cree no Estado, cree na sociedade, pero cree que o Estado tamén nos ten que defender do sistema. E aínda que ele antes, creo que sí, eso a mí me parece que non é así. Neste libro hai 2 capítulos superxornalísticos que son unha maravilla que se lle ocurrira. De feito, eu coincidiu, sin saberlo, sin ver antes o libro, que lle preguntei por un deles, o outro xa o coñecía. E ele xa o tiña visto como todo, o sea, un é Madrid. O sea, cando toda España e todo o país está debatindo do problema catalán, do nacionalismo, do federalismo, do tal, do cual, Albino di. O problema non é Cataluña. O problema de España é Madrid. O sea, a autonomía máis inexistente, inventada de Castilla la Nueva, Castilla la Vieja, que máis medrou, que máis engordou en poboación, en sedes empresariais, en PIB, foi Madrid, durante todo o estado das autonomías. E Albino, como é xornalista, aparte te dá a resposta, te di, hai que desinflamar Madrid, te dá tudo. O problema se arregla desinflamando Madrid. Claro que estudiou, el ten feito, publicado cousas, incluso comparando a situación de España e da capital de España con outras capitais do mundo, como Ottawa, con Berlín, con tal, te dá os niveles, porque el non opina, el colle datos e dice, isto está mal, isto así non funciona. E a outra, claro, isto non se publica moito, porque el, como é alternativo e independente e non quere escribir no país, e na voz, ni hostias, pois entón, non se sabe moito. Pero é así. E a outra, bueno, el chamalle, digo, Madrid Market, e aparte logo o representa moi ben, porque utiliza unha imaxe que xa utilizou hai moitos anos, que eu lle teño visto, que xa o teño ben pillado, que é Madrid chupando toda a corrente de España, e entón xa ves claramente como Madrid chupa, e a utiliza constantemente, repite. O mesmo fai cando di que Galicia non é un lugar da periferia, claro, porque colle o mapa da luz e dice, non, isto é unha rexión mundial, o sea, de Ferrol ao Porto, a ver onde hai máis luz, e máis poboación, e máis densidade, e máis riqueza. E outro tema é un tema que me toca así máis personalmente, el aí anos mandoume máis ou menos esta información para ver si se podía publicar en algún sitio. E eu non o conseguí, eu non sei se eu lo conseguí fora deste libro ou en algún medio destos alternativos. El, como é moi listo, ten moito talento, é moi xeneroso, chamalle o asunto entre a banca e a Cuxabanca. E o que fai, aparte de contar todo o proceso de exterminio das caixas de aforros en España a partir do ano 2008, con fontes, con tal, o que fai é comparar o resultado final, con isto xa acaba. E entón, dice, vamos a ver como están as cousas. Entón, efectivamente, colle Cuxabank é o resultado da fusión das caixas vascas convertidas en banco, e Cuxabank dedica o 68% do seu beneficio, a investimento social, a obra social. CaixaBank, o gran mamotreto das caixas españolas, e eu que teño algo máis de información deso porque estiven dentro, a culpable de todo, 25%. Unicaja,
que ven de Málaga, das caixas andaluzas e outras, todo sería o que fixeron, 20%. Bankia, que era o problema naquele momento, era Caja Madrid. Caja Madrid. Madrid sempre é o problema. 4%. Bankia 4%. Bankia ahora, por fin, ahora xa está en CaixaBank. E a banca, ese gran banco que temos en Galicia, fruto daquela privatización, que xa non ten problemas de preferentes, nin cobran moitos directivos, nin ten pérdidas, nin funciona todo estupendamente. En feito, hasta o fan tamén que despois de ter gratis o Fraga, agora son capaces de vender outra vez o horario público e está todo estupendo. Bueno, pois a banca adícalle o 2% dos beneficios á obra social. Menos, eu onte, por mirar, ainda estuve consultando a auditoría da Fundación, realmente menos, pero da igual. O caso é que cando existían Caixa Galicia e Caixa Nova separadas, porque xa cando se xuntaron foi outro lío, pero cando existían separadas o investimento social das caixas galegas en Galicia, ano por ano, era de 140 millóns de euros ao ano. Isto, hasta o ano 2010, sumas os 10 anos anteriores, por relativizar, era máis que o que investía nos mesmos anos o Fondo Social Europeo en Galicia. Eso era o que era. E agora é o que é. Así que eu, sin máis, sí que quería agradecervos a todos a estancia, agradecerlle ao Albino que me invitara e ao Ateneo e pedirvos un aplauso para este home que non é famoso, pero é xéneroso. Bueno, despois de tantas louvanzas, tocaba a min. Vamos, eu agradezo ao Ateneo Atlántico que sea unha especie de segunda casa para os libros que van saindo. Agradezo, por lo tanto, a todos os membros e amigos do Ateneo que están hoxe aquí presentes. Dende logo, agradezo a Universidade e aos colegas da Universidade que están tamén aquí presentes un pouco a compañía e o impulso que supón, non? E os que non se den por reconocidos en estes dous grupos, pois tamén agradezco a súa presencia hoxe aquí. Todo isto é porque, bueno, cada vez un ten a sensación, a veces cando non circula moito así polos foros en directo, tampouco encaixa tantos, non? Pero que unha veces como que predica no deserto, non? E a verdade é que o deserto non será, pero bueno, pues somos unha minoría selecta, pero unha minoría, sí. É grave isto porque si como parece se nos acumulan as enfermedades sociais, xa sean pandemias, xa sean colapsos climáticos, xa sean problemas que temos co sur global, o panorama cando os doctores que van a intervir a este enfermo son personajes como Trump ou Elon Musk ou Milei, entón un ten a sensación de que algo vai radicalmente mal, moi mal. Moi mal. Eu, se tuvera que dar aquí ahora un quiebro vigués, tería que decir aquelo de malos tiempos para la lírica, ¿no? Porque parece ser que os medios masivos, aqueles que fan que este tipo de persoaxes multipliquen os seus argumentarios de maneira masiva, teñen que ver cos aparatos estos que nos colocaron, verdad? Que se tuvera que decir un que é como un martelo, en vez de utilizalos para dar golpes nun clavo, estemos dando golpes para darnos na propia cabeza, non? Teño a sensación
de que estamos utilizando as ferramentas tecnolóxicas en contra nosa e con toda a alegría do mundo. Si non nos explica a deriva cultural e intelectual que se observa por todas partes. E eu, claro, vexome na obriga un pouco de traer un pouco as malas noticias, e a nombrar as cousas que habitualmente non se queren nombrar. Eu sou unha persona optimista, pero claro, o panorama que eu vexo cando intento non estar condicionado polo ruido, o panorama non me dá para ser optimista, e vou entrar en materia brevemente. Vou facer unha presentación breve do libro, 20 minutos, vale? Que ademais me apetece facela no sentido de que quizás no libro algunhas das cousas que vou a decir hoxe aquí non están debaixo, pero bueno, as ocasións son para o que son. Entón, o primeiro é isto, sí, isto xa o dixo alguén, xa o repite ali Emilio con frecuencia, non? Hai 45 anos, fun coautor dun libro que recibira o Premio da Crítica de Galicia de ensaio e pensamento, que o recibira nesta cidade, dá vértigo ver as caras que aí aparecían, non? Evidentemente as nosas non aparecían, porque se agora mesmo ainda non teño foto, daquela imagínate, non? E se eu tuvera que decir algo deso, eu creo que poñíamos en primeiro plano que o capitalismo español estaba mudando Galicia de xeito radical. E argumentábamos en aquel momento que frente a diagnósticos como, entre comillas, atraso, ou como, entre comillas, colonia, só freando a lógica do mercado e da chamada man invisible do mercado, dos grandes grupos económicos, sean internos ou externos, poderíamos construir un país desenvolvido e decente. O libro titulábase Outra economía galega. Hai cousas que, direi a continuación, se manteñen para estar moi preocupados. Pero, dende logo, a día de hoxe comprobei algo que sintomáticamente nin o concepto de colonia nin o concepto de atraso se usaron xa no programa electoral galego do BNG do ano 2024. 45 anos despois. Sigo pensando que os capitalismos dominantes dos Fenosa Naturgy, agora, dos Pastor Santander, agora, de Citroën Estelantis e o que veñe, das caixas a banca, de Inditex Zara, todos eles traballan e pensan antes e agora a escala da unidade económica española, e de aí, se acaso, ao mundo global do IBEX 35, pero non axustados a unha sociedade galega de seu. Sendo así que a potencial burguesía galega, como moito, practica un regionalismo subordinado, nada que ver con Euskadi ou con Cataluña. É por iso que, segundo eles, a Galicia chegalle de sobra cunha superdeputación regional de 4 provincias, que sería a Xunta de Galicia. E un sector público español, o máis barato e anoréxico posible, andan ao seu, e non precisan un proxecto para Galicia, construir unha cidadanía galega, mentres que para o conxunto de España abóndalles un Estado mínimo. Viva Milei, que eso sí facilite os seus negocios con entes privado-públicos, este é o novo modelo, ou con todo tipo de concesións,
Para min, en Galicia e no conxunto do Reino de España, unha cidadanía igualitaria e plurinacional só progresará nunha sociedade decente, non de mercado, e de estructura federal. Volverei sobre isto. Pero isto non o teñen claro, dende logo, nin o PPDG, nin o PSDG, que siguen coa lógica de 4 provincias, regionalismo no caso de uns, localismos no caso de outros, e con que nos dous casos os mercados mandan. Isto dende a transición daqueles anos 70, do Premio da Crítica ata hoxe. Entón, que diagnóstico podo facer case medio século despois? Pois eu sosteño, humildemente, neste novo libro, que con estes directores, con estes músicos e con esta partitura fomos nunha deriva sen remedio, desnortada e minguante. En ese sentido non me desdigo para nada da miña análise de hai 45 anos, a análise que fixera con Morel. Por que sosteño que andamos desnortados? En que se nota? A que pode sorprender, pero si nunca se viu tan ben, certo, pero si nunca, mira, si isto é unha maravilla, si mira para todos os lados, si todo o mundo está feliz, si todo o mundo lle vai macanudamente, si vamos en avión, vimos, non sei, que problemas tes tú, que hai supermercados, está todo cheo de produtos, non? Qual é a causa de fondo e por que digo eu que isto vai desnortado? Pois penso que é a man invisible do que chaman sistema de mercado, por caso eses grandes investidores enerxéticos, financeiros e digitais do mundo actual, os que pilotan o que hoxe chaman modelo Next Generation, as transicións cruciais deste século XXI, a digital e enerxética. Todos estes, vou tomar aquí, é pura ironía, unha expresión de Xosé Luis Barreiro. Fan algo así como que, cito textual, os ventos marcan a singradura. Non hai follas de ruta. Só encaixe de intereses e investimentos. E así suceden as cousas. Porque xa de entrada, estes axentes dominantes non cuestionan 3 facianas desnortadas do noso encaixe territorial e só atenden a dinámicas centrípetas e polarizadoras. Por exemplo, primeiro, vémonos como un fisterra en Europa e non como unha portuaria, en expresión de Camilo Nogueira, fachada aberta ao mundo. Non hai maneira, non hai maneira. Virtualmente se dirá, pero operativamente nunca isto é así, nunca. Segundo, tamén nos vemos como periferia radial provincial en España. Así, pois a ampliación dos peaxes da 9, mentras que un pode seguir indo a Madrid de balde pola carretera. E tamén, pois o AVE, que maravilla, non? Bum, pam, pois a Madrid. Ademais, que sea exclusivo para pasaxeros. E que sea radial. E nada que teña que ver en estos casos con policéntrico, federal, transversal, en fin, tonterías, romanticismos, nada, non é operativo. Terceira perspectiva na que tamén eles están felices, construindo unha nova centralidade radial en Compostela, tamén hai que empezar a decir, en vez dunha rede policéntrica de cidades, dando as costas ao eixo transversal atlántico, co norte de Portugal, e a fachada cantábrica de Asturias e Euskadi. Pero tamén en termos de transición productiva, en términos de transición enerxética, en términos de transición digital, fannos aceptar a xestionada en función das súas amortizacións e non pola autodeterminación económica e a soberanía social. E fannos sobre a base do imperio do transporte por estrada para viaxeiros, xa sexa interurbano ou metropolitano, cunha electrificación sempre minifundista, privativa e insostible. Teiman en seguir a aplicar un sistema de concesións públicas sobre os recursos enerxéticos, no franquismo os hidráulicos, lembrou aquí Manolo, agora os eólicos,
que de facto excluyen sempre a xestión pública, sea estatal, galega ou local, en favor dos Naturgy, Fenosa, Grenalia, Iberdrola, e teñen de monaguillo e tapadeira local agora algo denominado Recursos de Galicia. Mentres, Alcoa segue a aumentar a profundidade da súa balsa de lodos vermellos, e seguimos en. Con eles subordínase tamén para as mercadorías a estrada no transporte terrestre e a aprovisionamentos lonxanos por mar, e entón tamén aí temos Prestige. Todo isto supón estar desnortados fronte ao ferrocarril e a cabotaxe de cercanías. O mesmo que sucede co abuso, non é privativo noso, verdad, do transporte aéreo. Pero eso sí, en conxunto e mentres tanto nos laiamos do colapso climático e mesmo podemos chegar a producir, isto que vou decir dunha tacada é vertiginoso, hidróxeno con enerxía eólica para que Marx mova contenedores dentro do Pacífico. Céntrase o crecemento do sector servicios, mesmo nos que son públicos, nun traballo a cada paso máis precario, a tempo parcial, e con riscos de pobreza. En vez de facelo, xa que vamos tan sobrados, en reducción de xornada e con dereitos, por caso a vivenda. Nos servicios públicos, entre paréntesis, que supuxeron a igualación da muller no laboral en boa medida en Galicia, a cada paso máis privatizados e baixo a lei do mercado. En isto vamos de avanzadilla, isto non nos... Casi Trump ni Milei nos explican nada. Aquí a Xunta e as operacións público-privadas están a orden do día. Temos, por lo tanto, tamén unha terciarización desnortada de traballo non decente e pouco resiliente diante da digitalización, pero están interesadísimos en digitalizar todo, e agora saben que o gordo está no sector servicios. A industria xa apenas ten importancia. Agora o gordo se ventila no 60% ou máis do sector servicios. Sigo de desnortados, ou nortados, en fin, daquela maneira. Desenténdense das áreas metropolitanas. Aí estamos atascados. Non se suprimen as provincias nin as diputacións, e seguimos atascados. Non simplificamos o mapa municipal. E non temos nin tan siquera, eu estou pasmado últimamente, non? Ningún modelo federal negro sobre blanco. Agora empeza a haber balbuceos, pero, Dios mío, nadie tiña un plan B. Cando digo modelo federal negro sobre blanco, que non sea o autonomismo esgotado, que xa é agora, ou a fuxida confederal dos ricos, que volverei sobre isto. E seguimos con dispersión urbana e con diseminado no rural. Desnortados e estragando recursos. Aí vai a portada, non? Con toda a intención, pero xa nadie fala desto. A UPG fixo un congreso aí. Cun gallás que pasou de 100 a 500 millóns, sen saber para que usos, pero hai exemplo máis claro de algo desnortado. Mentres non había cuartos para non rematar facendo sanidade de inquilinos no Álvaro Cunqueiro. Para eso non había cuartos. Hubo que alquilar un edificio. E entón, sí, coa lógica provinciana, desnortados, porque en vez de ter unha CaixaBank Iberdrola ou unha CaixaBank Naturgy, que estes días, sin ningún poder, e está moi ben, o PNV e Junts alimentan con rebaixas fiscais ao goberno de Madrid, ao goberno do Estado, pois nós temos unha banca sin caixas, ou un pastor papado polo Santander e Fenosa por Naturgy, mentres Inditex Pontegadea é campeón en mercar inmobles por centos de millóns polo mundo fora. Desnortados. E se un xunta todo isto, pois claro, é bastante plausible que non transformemos crecemento económico en desenvolvemento social.
e mesmo nin en estabilidade demográfica. Veremos agora, expulsamos mozos e mozas e apenas atraemos poboación. E menos aínda acadamos o crecemento demográfico que se prometía no plan estratégico da Xunta de Galicia. En síntese, e acabo ca primeira parte do Desnortados do título, navegamos nunha sociedade de economía galegas desnortadas cos ventos dos grandes intereses privados, propios e alleos. E daquela nin somos quen de pôr en acción as nosas valiosas bases productivas, que as temos, que se revisan no segundo capítulo, nin de remexer as bases institucionais, tal como propoñen o terceiro capítulo, que dificultan o noso desenvolvemento económico e social. Andamos tan desnortados que mesmo as cabezas máis amuebladas xa non ven isto, xa non miran isto. Eu, desde que vin aí metidos a aqueles compañeiros da UPG de moito tempo, Dios mío. E por andar desnortados somos minguantes. Bueno, evidentemente un pode poñerlle disculpas a isto, pero isto é o que hai, amigos. Isto é o que hai no conxunto de España e non somos minguantes, o tamaño do país non se reduce, non. Pero si somos minguantes en relación á poboación do conxunto do Reino de España. Isto non sucede en todos os sitios de España. Sucede aquí. E me interesa moito, porque me din conta de que aquí había tamén outro desenfoque de fondo, me interesa moito decir por qué. Porque, como se empezou a poñer en movimento con moito éxito este problema de que temos un problema de natalidade, que vamos a arreglar todo isto con problema de natalidade, entón, e isto xa é un lugar común, xa todo o mundo está preocupado a ver cuántos fillos teño que ter eu, porque non estou cumplindo, ou cumplindo. Bien, non, amigos, non vai por aí o asunto. Pero tamén somos minguantes en poboación absoluta neses 40 anos, con case 60.000 habitantes menos entre o ano 81 e o ano 2021. Isto é así. Pero non só en poboación. Hai esta gráfica que vou poñer agora, é da página 140 do libro, e non é miña, é do Consello Económico Social de Galicia. Xa nos permitimos publicar gráficas demoledoras en informes que non le nadie e que ningún medio de comunicación dice, pero que está pasando aquí? Nada. Entón, a gráfica da poboación está aí, é a da arriba, non? Como eu dicía, baixando. Pero amoréanse aí as malas novas, porque todo isto é para sair correndo, é dicir, para sair emigrando. Non a natalidade, para salir emigrando, señores. É incómodo, non gusta, pero é o que hai. Unha perda constante de peso no PIB, tamén. Aí está, a que ten o rombillo ese tal, por abaixo, tamén vai aí, vai renqueando para abaixo. E no emprego. Esta dinámica está nas antípodas da que teñen outras nacións e rexións, desde logo Cataluña, Madrid, Valencia, que si ganan ano tras ano peso económico e demográfico. Bueno, o único dato bo aí é o tema do paro, non? Que aí, afortunadamente, é para baixo. E iso aí, en ese sentido, é bo. Nos outros casos non é bo, pero neste caso é bo. Claro, o problema é que se o do paro é porque a xente emigra e cae a poboación, cada vez temos menos peso no paro registrado, pois o millor forma parte dese grupo de indicadores que hai que andar con moito ollos neste país, porque milloran porque somos minguantes. Entón aí podese facer malabarismos. Concreto máis isto no apartado 4.2, tamén no apartado 4.4, onde falo do plano estratégico 2015-2020, é alucinante porque a Xunta hasta fai balances destas cousas e é increíble, non? Porque eu vexo un suspenso categórico e aí non se despeina ninguén, non? E logo a min abóndame poñer esta imaxe síntese absoluta final
deste tema todo do minguante, que vai na contraportada como palabras e que está aí. Eu cando vin isto a primeira vez dixen, pero Albino, vamos a ver, que dediche hoxe? Volve a mirar os datos. Mira os 3 veces, tío, que non pode ser. Que a poboación galega de 16 a 35 anos, que eran 708.000, están agora en 460.000. Pero si son 20 anos. Isto que é o titular dun éxito apoteósico, me imagino. Teño que decir que recientemente non o pude citar, vin con un historiador de Muros que meteu aí tamén o dedo, non? Dice, que me falan vostedes de problema da natalidade. Fálenme desto. Fálenme desto. Logo outro, claro que ven, de rebote, como non vai vir? O meu calificativo de minguante, tampouco vou a ser inventorio de todo, de nada, ten veciñanza co de encollerse como un bonsai, que Manolo Rivas utilizara no ano 89, isto do bonsai, vai por aí, non? E 20 anos máis tarde tamén Rivas dice, Galicia ten sido sometida a un proceso de diminución. Non sei se estaba pensando nos jíbaros, pero a cuestión vai por aí, sí. Esta é unha percepción, está aí. Pero claro, sucede que de rebote a sostenibilidade social, se medimos a porcentaxe de maiores sobre a poboación e idade de traballar, se nos vai ao garete. Cada vez é peor, cada vez é máis minguante esa sostenibilidade social. Tamén o diferencial sobre a tasa de paro da Unión Europea vai medrando, malia non facelo a poboación activa, ou tamén na peor porcentaxe que temos de persoas en situación de pobreza que temos protegidas. En fin, non me vou a estender, no libro hai demasiados datos en esa dirección. Ahora, a sostenibilidade social tamén é minguante porque os servicios públicos preferentes, a sanidade, a dependencia, o ensino, a protección social, que son, reitero, o grande motor do emprego digno e do benestar social das últimas décadas, isto non ten volta de follo, que nadie nos fale de que a digitalización está cambiando o modelo productivo, non. Aquí, o que se xoga está en este asunto, e non en ningún outro lado. A digitalización tamén. Pero claro, en todo isto, teñen unhos recursos sempre agónicos, a cada paso máis privatizados, pola anorexia fiscal, que vos vou contar, do Estado e da Xunta, en xeral. Galicia, entón, perde peso económico e demográfico no conxunto do Reino de España, e isto levámoslo calificando como converxencia pasiva do PIB per cápita, e reitero que nestes asuntos sempre hai que ter moito ollo, porque Galicia pode verse beneficiada, entre comillas, en indicadores de PIB por habitante ou de ratios de benestar por habitante respecto a sociedades demográficamente expansivas, o que sería un absoluto espellismo. Conversemos por ser minguantes. Por certo, que non haxa nin rastro de crecemento demográfico é algo que non nos debera extrañar, a vista do resto de indicadores de seguimento dese plan estratégico. E estamos nese círculo vicioso. Somos un país minguante porque vai desnortado e viceversa. Podemos ser minguantes, sobre todo, por causa de, como rematamos de ver, non se den as circunstancias axeitadas para reter e facer medrar a poboación nativa. Mesmo ao revés, isto é fundamental. Aquel afundimento, ese afundimento da poboación moza, tradúcese en 15.000. Parece unha cifra marexable, verdad? 15.000, que son? 15.000 mozas e mozos galegos menos cada ano. Que encaixan perfectamente cos datos anuais medios de saldos netos de migrantes, 10.000 cara fora de España, 5.000 cara o resto de España, 15.000. E o amigo de Muros chega ao mesmo dato horripilante, dice, faltan 380.000 que están fora, en 20 anos. E complementariamente podemos serlo aínda máis minguantes, porque polos mesmos motivos de fondo non atraemos poboación inmigrante que sí se precisa
e chega con maior ritmo a outras partes do Reino de España. E xiramos nun círculo vicioso, nen sequera sacamos proveito estadístico de ser un país minguante, porque somos teimudos en ser un país desnortado, subordinado, a estrategias económicas dos grupos capitalistas de dentro e de fora. E volvemos entón a empezar. Ben, vou rematando. Esa subordinación estraga ou centrifuga as nosas potencialidades humanas, enerxéticas, recursos alimentarios, forestais, mercado interno, etc. E, sobre todo, en beneficio de grandes empresas das nacionalidades e rexións que así acadan o maior PIB per cápita do Reino de España. Euskadi, Cataluña, Madrid, etc. Veño repasando estas últimas semanas o fío do debate do concerto ou da federación, como se moven estes recursos humanos, enerxéticos, mercados nesta unidade económica española, e como os que teñen o maior é que o noso PIB per cápita é o noso PIB. O noso PIB, a partir de aí, do que fagamos con o noso PIB é cousa nosa. Entón, de rebote, é curioso, sitúanos diante dunha disxuntiva a súa medida. Ou de evaluación fiscal para os ricos, este é o modelo Madrid. Ou secesión fiscal dos ricos, este é o modelo concerto económico confederal vasco e agora catalán. Pero, tampouco que lles vayan a dar leccións de neoliberalismo a esta xente, porque isto está claro, cada un desde a súa perspectiva, como se xestiona o PIB. Sendo así, que nas tres nacións ou rexións máis ricas en PIB per cápita, ou ben as súas rentas altas queren pagar o menos posible aos menos ricos do resto do país, este é o modelo Madrid, ou ben queren só soster aos menos ricos da súa nacionalidade, isto é legítimo, modelo Euskadi e agora Cataluña. Por eso, e remato xa con unha pequena provocación, veño sostendo últimamente que de non acadarse un pacto federal plurinacional redistributivo no Reino de España, e vexo a moita xente moi desnortada, con razóns de fondo, porque manda quen manda, viríannos ben en favor de deixar de ser minguantes, desnortados e provincianos, cavilar e argumentar coa independencia, ou ao menos cun concerto total, ou cunha confederación total, non só fiscal, de todo. Para non facelo parvo, aceptando caixas pechadas para os recursos fiscais, mentre seguen todo aberto para os recursos laborais, enerxéticos, de mercados, etc. Ou xogamos todos ou rompemos a graxa. E gracias pola vosa paciencia, e esta era unha maneira de provocar, se acaso, a lectura desto, que casi non fala do que acabo de decir, pero no fondo tende ollo porque está escrito con esta mala intención. Gracias. Vamos dando preguntas. Adiante, sí, por favor. Pode facer unha pregunta, moi boa conferencia. Volvemos ao mesmo, o que decían fuxan os ventos. Non quero musir a vaca e que outros beban a leite. Estamos no mesmo ou non? Sí, bueno... De algún xeito estamos... Sí, non está ben. Oye, fuxan os ventos, tampouco... Entereime de que teño un amigo que é Luís Álvarez Pousa, director de Tempos Novos, que sei que lles fixe unha letra, non sei se era de sementarei ou alguna desas mentiras. Por lo tanto, aí había xente con certa capacidade. Sí, no. Sí. Entón, sí, e efectivamente... Sí. É a conclusión que... Bueno, claro, pero é a conclusión, pero sin embargo, cando un empeza a concretar, verdad? Entón un dice, caramba,
E entón, que facemos, recordaba Manolo, e que facemos agora cas concesións hidroeléctricas, manual, non? Musen o leite, as eólicas, e como facemos agora? Pois estamos facendo a mesma, eu creo que non se podría repetir a mesma desfachatez, estáse facendo. E aquelas concesións están superamortizadas, pero son intocables, intocables. O que son tocables é que non se les graven os beneficios ás compañías eléctricas a partir de agora, co beneplácito do goberno do socialcomunista Pedro Sánchez, que dice que sí, que vamos a ter en conta esas necesidades legítimas que nombra o PNV e Junts. Pero aquí, nada deso. E ollo, porque esta xente, aos provincianos, vou a ser un pouco cruel, aos provincianos sabeos tratar. Sabeos tratar, lévanos de excursión, fanlles visitas, hai pinchos, e chega. A partir de aí, buen rollo, consulte usted as fotos dos usodichos, xa sean Sánchez Galán ou xa sean de, en fin, cos presidentes da Xunta de Galicia. Pero tampouco vexo unha gran radicalidade dentro do PSOE, de logo que non, no PSDG-PSOE, non. Só non me queda un pouco máis alá, e tampouco os vexo moi envalentonados. Na cuestión eólica, ahora sí, pero na cuestión hidroeléctrica tampouco os vin moi... Tarifa eléctrica galega, queremos, en fin, a ver se hai unha empresa eléctrica galega, pero que medo hai a falar das concesións que teñen máis de 60, 70 anos a esta xente? Se acabou. Non sei, por lo menos que se rían de ti, pero que se rían porque estás dicindo algo desagradable, non? Esa inquina que tiene a Madrid, están haciendo Santiago es el Madrid gallego. Yo vivía 40 años en Madrid y no tengo esas quejas, he visto más corrupción aquí, que he vuelto ahora que soy de aquí, que no allí en Madrid, bueno, de persona corriente, pero allí yo he estudiado, he hecho mi vida normal, nadie me ha tratado de echar mega, ni de extranjera, ni de nada, al contrario. Entonces, yo eso no me gusta, esa cosa que tienen ustedes. Madrid es la culpa de todo, que seamos menguantes, desnortados y de todo. Bueno, vamos a ver, solamente es un tema largo, ¿no? Sí, es un tema muy largo, porque... Pero Santiago hace lo mismo que Madrid. Sí, todo el mundo que puede empieza a jugar un papel centrípeto, empieza a intentar quedarse con todo, empieza a intentar que todas las comunicaciones pasen por allí, por aquel sitio, y que todo el mundo pueda ir gratis a ese sitio y pague caro para ir para otros sitios. Todas estas trampas las sabe cualquiera que quiere crecer a lo loco y cómo tiene que hacerlas, y desgraciadamente las reproduce todo el mundo. El problema que tenemos con Madrid, yo personalmente, yo creo, además esto afortunadamente lo decimos pocos, algunos sí, pero pocos. El problema que tenemos con Madrid es curiosamente el problema de su éxito. Madrid es tan grande ya en estos momentos que se salió de escala. Se salió absolutamente de escala. Tiene un tamaño que ya no puede convertirse bajo ningún concepto en la capital federal de ningún estado federal. Eso no es la norma para ningún... De hecho, Compostela fue una buena decisión en Galicia porque era una ciudad pequeña, porque no era ni Coruña ni Vigo. Pero rápido empezó a hacer lo que todo el mundo quiere hacer cuando empieza a poder hacer. Pero fue una buena decisión. No fue una buena decisión, por ejemplo, hacer esto con Cataluña en Barcelona, y sí fue en el País Vasco hacerlo con Castell. Sí fue una buena decisión. Entonces, pero el tema de Madrid... No es tan grande. Yo, como buena gallega, también viví en París 5 años, y allí es grandísimo. Y es una capital centralista, y sí, está bien, que sea fuerte, que sea... Sí, París ya es un ejemplo paradigmático de lo que no puede ser nunca va a ser un Estado federal Francia, nunca, ni se lo espera. Aquí a lo mejor alguien se lo espera, pero tenemos una dificultad grave, que es que Madrid está fuera de escala. Y Madrid tiene que entender que tiene que, digamos, convivir en el conjunto de España de otra manera. Y esto es complicado, muy complicado. No queda otro remedio, desafortunadamente, y esto yo creo que esto lo entendió todo el mundo que quiera gobernar en Madrid y en España, de momento,
no queda más remedio que pactar con el PNV, con Junts o algo así, ¿no? Porque si no, en cuanto se puede evitar eso, estamos de nuevo en una España absolutamente centrípeta, sí. Pero bueno, esto no va de buenos ni malos, todo el mundo tiene, por lo tanto, estas dinámicas tienen más que ver con los intereses económicos que hay detrás, ¿eh? Probablemente la mayor parte de los madrileños tengan muy poco que ver con la dinámica centrípeta económica de Madrid. A ver, Emilio, primero, perdón, sí. que te había Disculpa. A ver, pues antes hai unha gráfica que debí de entenderla mal, ou por lo menos o interpreto mal, porque para mí non encaixa con tua tesis. Cando se echa a gráfica de exceso de exceso da poboación, Producto Interior Bruto, exactamente. O PIB, máis ou menos, mantense. E a poboación disminúe. Sí, claro, a poboación disminuye, claramente, o emprego disminuye. Sí, por lo tanto, con menos poboación, se o PIB mantense, non aumenta. Non se mantén. Bueno, arrancamos en 5,26, chegamos a 5,29 Compara e acabamos en 5,19. a poboación. Sí, claro. A poboación baixa, non mantense. Cae moito máis a poboación e o emprego, moito máis a poboación e o emprego que o PIB. E inmediatamente virame un listo e dirame: Eureka, aumentó la productividad, Albino, pero que problema tienes? Fantástico. Si falamos de aumentar a productividade, se somos capaces de producir ese outro tema e outro debate, podemos abrilo e facelo, non? Si producimos cada vez máis riqueza con cada vez menos emprego, e isto independentemente do que sucederá tamén en Cataluña, sucederá en Madrid, sucederá en tal, porque millora a tecnoloxía, millora a capacidade de organizar a produción, etc. Si eso é así, vamos a decirlo así, a lo bruto, si ahora somos capaces de producir máis alimentos que nunca, e millores alimentos quizás que nunca, non sei se de maneira sostible, en vez de co 40% da poboación agrícola, co 4%, caramba. Eso o que nos abre unha oportunidade de distribuir esa capacidade sobrante de emprego e de capacidade de produción de moitas formas. É un dato para o optimismo social, pero si reduzco o emprego nese sector e a poboación se mantén como debería ser ou medra, eu teño que ter oportunidades de emprego en outras actividades. Por lo tanto, o PIB podemos conseguir que sea cada vez maior con menos emprego, sí, é o normal, é o habitual, así funcionan as cousas, e iso que nos abre a oportunidade de poder distribuir o traballo necesario cada vez menor, por exemplo, cunha xornada laboral menor. Claro. Como é así que despois de 50 anos de que isto veña sendo así, de que somos capaces de producir cada vez máis PIB con menos ocupación, seguimos tendo a mesma xornada laboral e traballamos máis horas antes de xubilarnos, etc. Que tomadura de pelo é esta? O sea, todas as ganancias de productividade van hacia o mismo lado. Vale, eu digo que o espellismo cruzas aí dúas cousas, en definitiva. O rasgo de minguante que eu singularizo para Galicia con un rasgo estrutural que é o rasgo estrutural de que somos capaces, evidentemente, nas sociedades que vivimos, de ir millorando a productividade do factor traballo, claro que sí. Bueno, nos cabe unha última pregunta, unha derradeira rapidiña, porque ás 9 temos que parar. Facemos unha rápida. Sí, eu só quero facer un comentario. A mí non me parece que o problema de Madrid sexa o económico, que tamén. O gran problema de Madrid é o político, porque asocia o privilegio ao poder. Entón aí estamos jodidos, porque si a razón para poner
para diseñar a rede radial e que esa capital e a centras onde está o poder, porque esa capital eleva a salir todos os recursos do Estado, porque esa capital aí está todo entrampado e aí está onde todo demais vai seguido. Ademais, o gran problema, efectivamente, é o tamaño de Madrid, pero que Madrid ten unha cultura que expande, unha cultura xa feita desa unión de poder e privilegio que espalla a todas partes. É unha máquina mediática imparable, amigo. Eso está funcionando continuamente e o problema é que, sin darnos conta, nos convertimos en provincianos. É que estamos debatindo a ver como chegamos o máis rápido posible a Madrid, en AVE, que queremos chegar a Madrid cuanto antes, non en menos. E todos os debates se plantean así. Entón, bueno, pois temos que deixar de ser provincianos, pero como non cambie digamos a esquerda hasta onde eso se poda chamar, mal vamos. Aí había outra, a ver. No, pero, perdonad un momentinho, que temos que deixar as 9 aquí, e como calculo que alguén que lerá que Albino lle asine o libro, pois é o momento, temos que cerrar, porque o debate é interesantísimo. Eu que diría que merquedes o libro e o leas, paga moito a pena. Bueno, pois este señor que veña aquí, falamos con usted. Veña aquí. Gracias a todos.